Este ano celebras as letras galegas adicadas a un escritor da terra xa. Era daqui cerca. O Manuel María era donteiro de Rei. Aí a pouco, non gaña. Escribiu moi ben, fixo unha poesía moi bonita, incluso lle dedicou un apartado da súa poesía para os nenos, para as nenas. Os Soños na Gaiola é un libro todo para nenas e nenos. E despois escribiu moitos contos, moitos relatos. Era amigo de xentes que escribían moi ben tamén. Ángel Foli, Trapero Pardo, Celestino Fernández de la Vega, Uxío Logoneira. Todos eles escribían moi ben. E tiñan como unha pequena pandilla que facían a literatura na práctica, na escrita. E entón, pois, toda a xente este ano fala de Manuel María, porque, por eso, porque era gran escritor, pero bueno, nós que o coñecimos moito, que tuvemos moito trato con él, viaxamos xuntos, comimos xuntos moitas veces, queremos vos contar que Manuel María, ademais de todo iso, era un gran amigo, unha boa persoa, deses que son incapaces de traicionar nunca un amigo. E como todos eran amigos dele, pois era unha boa persoa con todo o mundo. A nós ten feito gracias, e chistes, e bromas, pero nunca sin ofender. Nunca pretendeu máis que facernos rir e pasalo ben. Entón, de Manuel María temos unha memoria, unha lembranza moi agradecida, tanto así que ningún dos dous nos parece que morreu xa hai 11 ou 12 anos, porque ainda o temos moi presente, para nós ainda contamos verlo en calquera rúa, e notarlle nos ollos como se alegra moito de vernos, como está satisfeito de atoparnos, como se abraza a nós e nos dá unha preta sentida, e nos chama, como nos chamaba sempre, polo segundo apelido. Vos encontrades un amigo e chamades de Pepe ou chamades de María, non? Non, el chamaba polo segundo apelido. A mini que me deixo servir Rivas Cruz, chamaballe e dicía, oi Cruz, vente aquí. Eu que son mero Iglesias do barrio, dicía, do barrio, canto tempo, e tal. Ademais, metíase comigo porque eu nacín aquí abaixo, a 100 metros de aquí abaixo. E ele sabía que eu era de Vilalba, pero metíase comigo dicindo frases, e dicía que os de Vilalba non valen des pa nada, que non sei que. Eu retorcía o pescozo, de alguna maneira. E como a miña familia tamén é da lá de Duarría, pois sempre me dicía, te de Tino, que estes son os que andan de noite e durmen de día, os de Duarría dormen, andan de noite e durmen de día, dicía. E bueno, gastaban os bromas así. Incluso algún ano mandou unos poemas, polo antroido, anónimos, non poñía de quen era, nos la tomábamos e que mandaba na máquina de escribir, e notaba sin que era a súa máquina de escribir. E mandábanos poemas feitos donde se ría de nós, sempre gastaba alguna broma. Manuel María, verdade iso, foi un señor moi bo, unha boa persoa, un gran amigo, e ademais escribía ben, e ademais fixo poesía moi bonita, e hoxe vemos cantar poemas dele, para que se vos quede na memoria. Sempre deixou unha lenda que ele decía que en galego somos os donos do mundo. Se nos quitan a fala, se nos quitan esta lingua que temos, pois perdemos un cacho moi importante de nós e non temos por que perdelo. Seña que eu quero que vos que gardedes esta lingua bonita na que nos entendemos para sempre. E que teñades na memoria pois a xente moi querida como este ano Manuel María. De acordo? Parece? Hai aquí unhos que saben unha canción, saben contestarme a un sonido que eu lles fago. A ver. Ter máis salud. Bueno, imos cantar. A ver, que? Acordademos de unha canción do ano pasado. Veña, aquela cochina que sabíamos, non?
Ai, mais que tem muita rafonga, é? Os garabatos que plantedes na terranha serra, moitíssimo. Moitíssimo. Vamos lá. Eu plantei garabatos na terranha do cu. Eu plantei garabatos já com tanta salud. Ai, com tanta salud. Ai, com tanta salud. Eu plantei garabatos na terranha do cu. Ora forte. Eu plantei. La palabra, un rapaz pediu unha canción. E aí mola cantar, imos a dedicar, el non me dixo que íbamos a dedicar, pero imos a dedicar aos vosos mestres. Desde Avelino, hasta aquí, hasta o final, hasta onde está María, a todos eles. Sabedes, é dun señor que vivía en Mondoñedo. Se aprendede un estribillo que é moi doado, cantades con nós. O señor de Mondoñedo chamábase Cunqueiro. E tiña, igual que Manuel María, que eran amigos, coñecíanse, incluso Manuel María, na homenaxe a Cunqueiro, que lle fixeron no ano 1950 e pico, estivo ali presente, foi parte fundamental daquela homenaxe. Queríanse ben, porque Cunqueiro era moi coñón, moi bromista. E tiña unha cabeza impresionante, imaginaba cousas moi bonitas. Un día imaginou que un home que estaba diante de unha igrexa que me draba a orella dereita, nada máis. E que linchaba, e que linchaba. E aquel home escoitaba moitísimo por aquela orella. Os nenos achegábanse a ele para oír na súa orella o mar do Orzán, na Coruña. E sentíase o mar. Ali fazia shhh. Sentíase o mar. E un día estaba na barbería, unha barbería que había en Mondoñedo, que se chamaba o Pallarego. Ali xuntábanse por ali. E entón o Pallarego, mentre se afeitaba, eles se mandaban a contos. E un día puxose Antón de Leivas, que era como se chamaba o señor de orella, puxose a afeitarse. Cando iba pola mitad, pronto, marchou a luz. E entón o barbeiro dixe, oh, temos que deixarlo así. E dixe, como vas deixar así? Como me vas deixar a medio? E entón Antón de Leivas dixe, que se achega aí a luz. Sentiu chegar a corriente. Polos fríos, mirades e oía ben, eh? Bueno, pois ese era Álvaro Cunqueiro, e fixe unhas letras moi ben. De un barco que se chama, unha barca pequeniña, que se chama unha Dorna. A Dorna. E foi así como me pediu o rapaz a canción da Dorna. E a Dorna é unha lancha que moitas veces os marinheiros utilizan para pescar, porque se queda quietinha no mar, apenas si se move. Solamente se move así un pouquinho. E entón, se cantade no estribillo, dice, fala da Dorna, aprendedela e cantadela con nós. Vale. Señor, ai alba da rousa meina, poñereille velita un ventiño no mar da Baiebe, que o meu amor ten. A Dorna Baiebe, que o meu amor ten. Poñereille unha frauta máis un rei señor, unha longa soidade como a do mar maior. A Dorna Baiebe, que o meu amor ten. A Dorna Baiebe, que o meu amor ten. Poñereille un galán por pastor das mareas co seu remo na man. A Dorna Baiebe, que o meu amor ten.
dor na baia vem que o meu amor tem. Ponherei-lhe uma gaita no bico da ria, uma ave laneira no meio do dia. A dor na baia vem que o meu amor tem. A dor na baia vem. Nunha ristra com as tabulas. Por iso, cada rato que as súas espigas fa unha fala, cada espiga co seu non dena cinco metrulo. O metrulo é... Eso tense nos coelhos. A vos que sodes máis te... os pequenos, tiña que se oír en Hitzin, digo, en Bamonde ou en Abadín. A vos ten sempre vos que oír. En Mondoñedo ou en Hitirín, de Hitirín Plauro. Vamos, por riba daquel. Por riba daquel. Zan, zan, zan. 25 cegos van. Cada cego co seu can. Cada can co seu gato. Cada gato co seu rato. Cada gato ca súa espiga. Cada espiga co seu nodo. E nacima unha tururu. Agora te presa, rápido. Por riba daquel, zan, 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 25 cegos van, cada cego co seu can, cada can co seu gato, cada gato co seu rato, cada rato ca súa espiga, cada espiga co seu nodo, e nacimo má pululú. Perfecto, precioso. E que é a canción de moitos dos vosos papás que foron, así saliron, criados co Xabarín Club. E aquela canción do Hai Hai... O Hai Hai... Podemos así, baixinha, primeiro e por assumindo. O hai hai, o hai hai, é por enchendo o cai, é por enchendo o cai, é por enchendo o cai, é por enchendo o cai. A pata raposo do cupio de oso no mate lo baño do limpo castaño que vai na ribeira buscar a manteiga pra súa muller que a ten parideira. Vámonos! O hai hai, o hai hai, o que por enche e no gai e por enche e cai e no ten que dixen hai hai! O hai hai! Sí, como se pone ahora,
vai. A vaca e o buchinho saem a passear. A vaca vai de diante e o buchinho vai de trás. O buchinho vai dizendo mamá. A vaca vai de diante e o buchinho vai de trás. Mamá vaca contesta lará. A vaca vai de diante e o buchinho vai de trás. A vaca e o buchinho saem a passear. A vaca vai de diante e o buchinho vai de trás. O bucho vai de vindo mamá. A vaca vai de diante e o buchinho vai de trás. Mamá vaca contesta lará. A vaca vai de diante e o buchinho vai de trás. Cantar unha canción que é moi antiga, que ten un estribillo facilinho. Veredes que fácil é, dí así. E do minuscus, e trisquilis tres, e fillos e pais, e da diguetes, polo ero do xan virulés. Que fácil, que fácil. E dominus cus e trisquilis tres, e fillos e pais, e dalle que tes, polo ero do xa plurel. E dominus cus e trisquilis tres, e fillos e pais, e dalle que tes, polo ero do xa plurel. E dominus cus e trisquilis tres, e fillos e pais, e dalle que tes, polo ero do xa plurel. Este é unha peza. Conta a historia dunhas vellas que estuveron preparando a merenda para ir á romería do San Andrés de Lonxe. E acabaron, beberon demasiado viño e acabaron medio peneque. Vamos, a ver. Ellas eran tres comadres, ron, lirón, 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 lirón. E dun barrio todas tres, Anxeto, Michel, Pirichel. E dun barrio todas tres, de parro. Ordenaron a merenda, ron, lirón, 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 lirón. Para que nos paga bien, Michel, para que nos paga bien. E dun barrio todas tres, Unha puxo 30 ovos, tron, lirón, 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 lirón. Para cada unha desas, sete mixer, finixer, para cada unha desas. Outra puxo unha empanada, tron, lirón, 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 lirón. Cos codelos ao revés, sete mixer, finixer, cos codelos ao revés. E dominus cus, sete mixer, finixer, sete mixer, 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 sete mixer. Agora van por viño. Outra dixo hai que ir por viño. Tron, lirón, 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 lirón. Comadre canto e traer, sargento, michel, pirichel. Comadre canto e traer. Canada e medio que viñan sendo así como 40 e tantos, 50 litros. Traios de canado e medio. Tron, lirón, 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 lirón. Para volver outra vez, sargento, michel, pirichel. Para volver outra vez. E do viño xuxa. Tanto viño, todo se desparecía raro. Unha dixo pola lúa, tron, lirón, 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 lirón. Mira que queixo alités, sargento, michel, pirichel. Mira que queixo alités. E pola bota do viño, tron, lirón, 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 lirón. Hai que nen niño sin pés, sargento, michel, pirichel. Hai que nen niño sin pés. E do viño xuxa, sargento, michel, pirichel.
e la niente solo è quello che mi dice. Allo po' la media notte, lolli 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 lolli. Bevo marito dai te, sacrete mi servi di cer, bevo marito dai te. Pawa una pawa otra, trolli lolli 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 lolli. Ivo demo in toda stress, sacrete mi servi di cer, ivo demo in toda stress. E dominus cus, e trischi di stress, e figlio se fa, e la di che te, quello è quello. Ano pasado que iba a tocar a pandeira, verdad? E recordou aquí unha goza. E entonces cantamos calquera na pandeira. A pandeira, a pandeireta. A pandeira sería o mesmo, pero sin ferrete, sin ferro. Que era o que se tocaba os cegos de Abadín, os de Monceros, os de Montoñedo, o cego de Cazás. Aquí ao lado tocaban a pandeira, pero tocaban as inferreñas. Era a pandeira, realmente. Tocaban a pandeira sin ferreñas para que non molestara o que se cantaba. E entonces, ademais de tocar a zanfonia, outros tocaban o violín, un dabadín tocaba unha franta traveseira que ya tocaba alguén mentre se cantaba. Na historia deses cegos, pois a pandeira, a percusión, era moi bonita. É un instrumento que podedes aprender todo. Debera ser obrigatorio, máis histérico, que os mestres souberan tocar a pandeira. Por exemplo, en vez de aprender rollos musicais que se aperan, non... Sabedes por qué? Porque a pandeira galega toca-se dunha maneira. Móvese só o brazo dereito. O esquerdo non se debe mover. E entonces, para tocar a xota, por exemplo, a foliada... A bulleira... ao principio aquela é bulleira, esa primeira que cantamos. E unha bella tiño debaixo da cama de que era dormía, e unha bella tiño debaixo da cama de que era dormía. Home, coa pandeira, cando aprendedes a tocar, ao principio, que non sabedes dar moi ben os golpes, os mestres de percusión aprenden uns contra unha parede ou contra unha mesa, para que toquedes ali, para que non se mova esta mão. E despois, é cando subir a mão, e aprendedes os ritmos que todos están no pulso desta mão dereita ou da esquerda, se son deses que deixen. Tócase todo. Paso dobles, tocanse guiñeiras, foliadas, mazurcas, polcas, de todo. Carballesas tamén. Bueno, cantamos unha canción de Manuel. Aradiño, sabedes? Aradiño. Aradiño. Esa pa' aquí que cantas tú, no? Aradiño. Vos sabedes de onde ven o nome de Avelino, non? Avelino, Avelino. Os romanos dicían Ave César para saludarse, non? Pois cando encontraron Avelino dixeron Avelino. E chegou este. Un día de primavera. De primavera. A ver, esta canción, Manuel María... Esta é a letra que se non sabe. Manuel María foi un poeta. É un poeta. Que estaren os seus poemas escritos para que todo o mundo poida lelos, é aínda un poeta. Manuel María escribiu poemas para nenos. E ademais Manuel María fixo poemas para as cousas pequenas. Era un poeta tan bo, tan bo, que facía poemas para as cousas pequeniñas, como pode ser un arado. Nos, calderamos do vosso tempo, tiñamos unha navalla no peto.
A maior parte dos rapazes tiñan unha navalluca no peto. Sabedes por qué? Aí como a sobe, sobe. Agora que non que non muller sobe. Sabedes por qué tiñamos unha navalluca no peto? Porque con ela facíamos os nosos xoguetes. Daquela non había xoguetes para comprar. Os rapaces da aldea non tiñamos diñeiro para comprar xoguetes. Entón facíamos os nosos xoguetes. Facíamos vacas con cáscaras de piñeiro, con carolas de nabos. No inverno facíamos carros, facíamos vacas, tallábamos o que queríamos. Ou, como rapaz desta canción, deste poema do Manuel María, unha navalla fixo un aradiño como a de seu pai. Daqueles arados de madeira, non destes pesos que hai agora dos tractores, non. Un arado que tiraban as vacas por eles. Con esta canción, os rapaces que daquela éramos da aldea, quixemos salir a cantar e a decirle a todo o mundo que éramos da aldea e con moito orgullo, que nos sentíamos moi ben de ser da aldea e que falábamos como falábamos e cantábamos como cantábamos. De acordo? Espera, espera. Avelino, por si non o sabedes, cantou con nós, Tempín. Cando éramos? Éramos. Éramos pouco máis que a vos, sí. Moito máis. Galicia Cantone. Eu saía en Galicia Cantone no, con este tocero de Avelino, saíamos cantando aquela. Con portálicos correndo de andar riba e ir a domiño pra levarle o noso neno un arreixo de bombiño. Así. E agora miramos os taberneiros. E ás veces
en vez de viño dan vino misturado con auga. Por eso digo, os taberneiros dan auga en vez de viño, os taberneiros dan auga en vez de viño, así, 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 así. ¿Ya sabedes? Sí. Ahora cantámoslo todos. ¿Listos? Os zapateiros primero, ¿eh? ¡Vamos! Os zapateiros, remendan os zapatos. Os zapateiros, remendan os zapatos. Así, así, así. Así, así, así. As costureiras, fansallas e vestidos. As costureiras, fansallas e vestidos. Así, así, así. Así, así, así. Os carpinteiros van portas e van carros. Os carpinteiros van portas e van carros. Así, así, así. Así, así, así. Os taberneiros dan auga en vez de viño. Os taberneiros dan auga en vez de viño. Así, así, así. Así, así, así. Tedes que facer a máquina de surfatar. A máquina de surfatar hai unhas que é así para baixo e outras que é por aquí por río. As vellas de todo era aquí por río. Entonces, tedes que levar a boquilla por aquí para surfatar. E de paso tedes que cantar. Quería así. Atender. Vamos cantar. Non acabo de comprender a maneira de surfatar. Unhas veces surfato ben, outras veces surfato mal. Non acabo de comprender a maneira de surfatar. Unhas veces surfato ben, outras veces surfato mal. Non acabo de comprender a maneira de surfatar. Unhas veces surfato ben, outras veces surfato mal. Pero agora ímolo facer ainda máis difícil. Mirad. Eu vou vos indicando aquí na servilleta o volume a que tedes que cantar. Vos imaginadevos que estamos lá na dirección onde está Arturo, ali metido, e entonces só se sinte moi baixinho esa canción da máquina de surfatar. E imos vindo, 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 hasta que chegamos á porta, a porta, e de repente chegamos aquí e berramos moito. Sí, vamos a ver, estamos na de Arturo, alá longe. Non acabo de comprender a maneira de surfatar. Unhas veces surfato ben, outras veces surfato mal. Non acabo de comprender a maneira de surfatar. Unhas veces surfato ben, outras veces surfato mal. A canción do carro. Quem melhor no mundo pode cantar? Quem melhor no mundo pode cantar a canção do carro? São as gentes da Terra Chaves. Porque eles sabem o que quer dizer. A canção. Vamos lá. Vamos a lá. Yeah.
con la plata, mentre solo con un bec. ¿Cómo está? ¡Estoy poniendo el pantalón! A ver. No sé si lo sabe. A ver, esto trata de qué. Toda esta gran familia de nenos estamos paseando por una franja de carvallos, de bilueiras, de moitas aves. Y allí, nesa fraga, vive un lobo lambón que quiere comer neno. Que no da comido ningún, porque es un prejiceiro, no se da vestido. No, está siempre a dormir, está siempre a dormir. Bueno, vedes. Pasemos por la plaza mentre solo uno ve. ¡Lobo! ¡Está! ¡Estoy volviendo a poner los pantalones! Pasemos por la plaga mentre solo ponemos. Estoy poniendo zapatos. Escoiten, señoras e señores, raposos e raposas, nenos e nenas, a verídica historia que mentira non é, do que lle pasa e acontece a quen da perna esternese e de rebote non cae. ¡Ay!